É o rito inicial do Conta Karate, un arte marcial que ten como base o karate, con máis contacto e mesturando técnicas de outras disciplinas. Pero realmente a diferencia do Conta Karate está no traballo diario, ¿no? A base do karate, traballando tamén os aspectos técnicos do kickboxing. E sobre todo a metodología de traballo e os valores. Os valores do karate están presentes en todo o entrenamento. O que sí é certo que en Galicia temos un gran nivel de practicantes de artes marciais, tanto de tradicionais como é o karate, por exemplo, como non tan tradicionais como é o kickboxing. Entón, a base que temos é moi forte, non dúbido nin por un instante que serán grandes competidores. Estamos cos bloqueos, que son bloqueos de karate, as catas tamén, que nos en kickboxing temos dos ou tres catas, o conta karate vai tras máis, que é moi bo, pero eu a diferencia que vexo, estou empezando tamén, nos blocaxes, proyeccións, moi duro, pero moi interesante, a verdad. A que máis me gusta, a que máis me atrae, si é polas técnicas que se usan, que se utilizan, é a que máis me gusta. Úsase tanto puños como perna, sempre todo controlado, non é aí sangriento ni nada de eso, é todo da calle, é moi ben, é unha cosa moi bonita, é moi bonita, sinceramente moi, moi bonita. Mestres e alumnos destacan o equilibrio físico e psíquico que se consegue co conta karate. Os valores humanos son fundamentais. Aquí non se ven a aprender, para logo pelexar nas rúas. Isto debería de facerse non só no conta karate, senón todas as modalidades deportivas que impliquen aprender técnicas de autodefensa. Eu penso que todo o mundo fai así, o que non o faga así, desde logo vai desencaminhado. Aquí o respeto e os valores están moi potenciados. Non só a xente aprende a destra físicamente e gana en autoconocimiento e en preparación, senón que tamén a autoestima, a tranquilidade. Enganchoume, elevo sin parar, quitei o cinturón negro, ahora estamos co conta karate, é moi contenta, é un deporte que engancha, ahora se fusiona co karate tamén, que é moi, moi interesante. Levo desde fai 3 anos, cheguei un día ao gimnasio, explicoume Juancho un poquinho que consistía o deporte, empezamos, como dixo Bea, compañeira, así que engancha bastante. E cal vai ser o futuro? Isto é só un pasatempo para estar ben ou hai mesmo a posibilidade de que alguén chegue a ser profesional e ter un gran nivel competitivo? E tamén, que vai ser do mestre Juancho? Juancho aquí, por exemplo, ten chicas de 40 moitos anos. E o fan, igual que eu, o mellor a veces. Animas a xente, nenos, e mulleres sempre, a facelo? Sempre, mulleres, nenos, eso, exercitar a cabeza, e os músculos, todo. Gostaríame chegar a un nivel, se se pode, e se me permite o cérebro e o corpo, pois... Gostaría chegar, por exemplo, un profesional, sí? Sí, que me gustaría. Eu animo a xente a que antes de practicar calquer tipo de deporte realmente comproben que a xente que vai impartilo é xente preparada e homologada para elo. Eu penso que é unha forma de vida, xa levo toda a vida dedicado a elo, non podría vivir sin elo, é algo que engancha, realmente engancha.